Eu caín ao chan co susto. Froilán mirou ao vello, miroume a min, non sabía se rir, se coller medo, se saudar. Estás ben, mulleriña? Pero que vos pasou? Estades cheos de barro. Andi vestes a tombos? Preguntaba o home sen parar. Non, collemos medo cando baixou a barreira, non contábamos con ela, explicou Froilán. Ela vese fácil de escorrentar, pero un home grande coma ti. Ui, agora que eu penso, se non contabades ca barreira é que sodes de fora. Púxose a defensiva o vello. Froilán apuroume ca cella para que me erguese e casi tirou de min para fuxir. Claro que a xente de fora non pode entrar aquí, así que debe de ser de dentro. Seguía co razoamento o home. Pero se fose desde dentro, eu teríavos que coñecer. O vello falaba cambiando a cara de alta desconfianza a cándida amabilidade. A Froilán tamén lle cambiou a cara. Marchoulle o apuro e arqueaba as cellas aspirando paciencia, torcendo a boca para indicarme que o vello non debía andar moi ben da azotea. No que un e outro meditaban as súas conclusións, erguínme e sacudín lixeiramente a terra da roupa. Non saiu, enzoufeina máis. Encollínme de ombreiro xogando a carta da inocencia para que non parecese tan malo. Daquela, como pode ser? Rematou por fin o vello. Igual se nos di onde estamos, podemoslle aclarar se somos de fora ou de dentro, dixen. Froilán asesinoume. Liñe claramente na mirada que acababa de admitir que éramos de fora, aínda que a min non me parecía. Simplemente admitira que estábamos desorientadas. Ajá, que boa idea! Claro que é moi raro que non saibades onde estades e sodes de dentro. O vello non se decidía. Froilán erguiu os brazos ca desesperación e deu voltas de redor. Non, verá, é que levamos un pequeno golpe e estamos desorientadas. Tratei de levalo ao meu terreo. Nese caso, igual é mellor que vos leve á enfermería. Os golpes na cabeza son moi malos, dicía o vello. El debe saber ben, rosmou Froilán na miña orella. Agora fun eu a que arqueou a cella. O vello pasou entre nós e, cando nos levaba a uns pasos de vantaxe, mirou cara atrás e fíxonos un aceno para que o seguísemos. Veña, andade. A médica ten que vos mirar, os golpes na cabeza son moi malos, dicía. Froilán ría polo baixo do seu propio chiste. A min dábame pena o vello e os seus delirios, pero tampouco podía evitar rir. Atravesamos os campos de labradío que víramos regar por aquel artiluxo fantástico. Camiñamos polo carreiro de 2 rodeiras no que dormíramos despois da viaxe, guiadas polo vello, acompañadas polas estrelas. Os ollos se nos afixeran a escuridade ou a claridade era cada vez maior. O vello camiñaba a modo, pero con paso firme. Facía un aceno cada vez que o aspecto do cultivo cambiaba, como se estivese facendo de guía turístico, explicándonos os detalles do entorno. Aínda que non falaba, polo menos non en alto. Ao remate do camiño víase un edificio enorme, rodeado de luces, unha estrutura que se me facía coñecida. Eu coñezo isto, dixen. Ben, ben, iso é que o golpe non foi tan forte. A ti? Preguntoulle a Froilán. Non, eu non, respondiu. Claro, é normal, es máis alto, caeches de máis arriba, razoaba. Froilán mordía os beizos para que non lle escapase a gargallada. Eu coñezo isto. Repetín a punto dun ataque de pánico. A forma de cárcere que adoptaba o edificio conforme nos achegábamos non me agradaba. Resultábame demasiado familiar no sentido desagradable da palabra. Que é? Preguntou Froilán polo baixo. Pareces o edificio da fábrica, respondín. Non estou segura, nunca o vin de tan preto. A fábrica está do outro lado, dixo o vello con naturalidade. Dá moito que andar, e non ule demasiado ben. É que o diga eu que ando co esterco de cote, xa se pode crer. Froilán agarroume da man con forza. A entrada ao que o vello chamaba enfermería estaba cada vez máis preto e, de súpeto, as luces dábanlle un aspecto sinistro en lugar de claro. Corremos? Preguntou Froilán. Non, neno, non hai apuro. Ademais, igual che dá vertixe e volves caer, recomendou. Froilán mirábame fixamente para aclararme que se refería a correr para o outro lado, a fuxir. Díxenlle que non, tiña que haber unha razón pola que acabáramos alí, e debía ser importante cando non puidera viaxar nun momento de estrés. O edificio por dentro era máis tranquilizador. Non parecía sequera unha instalación do goberno. Era unha instalación pulcra, ben iluminada, silenciosa, moderna, operativa.
O vello pasou polo arco de seguridade que había dividindo unha entrada ampla de mármore branco con debuxos en negro enmarcados en filigranas de metal dourado e unha parte que parecía máis reservada. «Veña, que non teña que tirar por vós como se fosedes crianzas», rosmou o vello. Seguino sen pensar, aínda que a sensación de que un raio infernal me ía partir en dúas ao non coincidir a miña información xenética ca recoñecida polo escáner. Froilán non parecía tan decidido. Seguiunos porque non lle dou para soltar a miña man. Porén, non sofremos dano algún. Os corredores eran espaciosos, con portas pechadas todo o largo. Nin os nosos pasos rompían o silencio. «Doutora! Doutora!», berrou o vello.